Ola boas, son Neumático e hoxe día do libro traio-vos un vídeo moi breve para explicarvos un reto aínda máis breve que poderedes facer de xeito moi sinxelo. O reto consiste en escollerdes un libro do que gostedes moito, sacarlle unha foto e subila ás redes recomendándoo nunhas 2 ou 3 frases. Para que isto non se faga moi pesado temos unha condición, é que esa recomendación non pode pasar dos 280 caracteres, é dicer, a durazón dun tuit. Se non sabedes como medilos, podedes ou ben escrever a mensaxe en Twitter e copiala e colala noutra rede, ou ben escrevelo en Word ou en algunha web que conte os caracteres automáticamente para comprobar que non excedas esa lonxitude. Para agruparmos todas estas recomendacións de unha ou dúas frases e que poidades engadilas ás vosas listas de lecturas pendentes, tendes que engadir xunto coa foto e a recomendación este hashtag de aquí. Ademais, tamén se queredes etiquetarme en calquera das miñas redes, son Neumático en todas e farei difusón dos vosos posts. Moitas grazas, un saúdo e de participar e vémonos tanto nas redes como nas librarías e as bibliotecas. Feliz día do libro!